Pois creo que na primeira parte empezaron máis fuertes que nós, eso está claro. Creo que pois despois co esquema que propuxo o míster, creo que nos sentimos máis cómodos, apretamos máis saltos. Na segunda parte salimos moi ben, despois de 1-1 creo que estábamos sendo superiores a eles. E bueno, despois pasa a acción de Campo Abadal, e bueno, despois xa sabedes dous penaltis e perdimos. Para ti a clave do partido é ese penalti non pitado a Campo Abadal con 1-1 no marcador. Está claro que é penalti. Encima el dinos que hai contacto, pero que Campa exagera. Home, é que fai gracia, porque di, toca pero exagera. Home, pois se é penalti, pita, porque se o toca é penalti, acabouse, non hai máis volta, exagera, pode facer o que queiras, pero é penalti. Si que é verdad que tamén despois que toca e exagera, palabras textuales, toca e exagera. Entonces, pois, creo que non queda moito por decir. Bueno, Hugo, con respecto á clasificación, caídes a postos de descenso, hai máis presión ou é a mesma? Non, está claro que a presión pois é a mesma, porque ao final sabíamos a clasificación que tiñamos, estábamos a un punto, sabendo que era un partido crucial e bueno, pois perdendo metémonos en descenso o que ti dis, pero ao final a presión pois é a mesma e sabemos que facendo as cousas ben e que sendo o equipo que somos, pois que hai que sacalo adiante entre todos xuntos. Hoxe partíades un dibuixo diferente, logo voltades o 4-2-3-1 na segunda metade. Bueno, primeiro, que tal vos sentisteis co primeiro dibuixo? E segundo, se estivechedes máis cómodos co 4-2-3-1 despois? Ao final, cando as cousas non salen, como nos está pasando, intentas cambiar, intentas buscar outras maneiras de contrarrestar os equipos. E bueno, pois non saliu, igual que na vida non salen moitas cousas, e cambiando o esquema creo que sí que estuvemos ben, e que tuvemos na nosa man o partido, e polo que dixen antes, pois escápasenos por errores nosos, e que é verdad que tamén non nos pitan o penalti, pero despois cometemos errores que nesta categoría penalízanche, entonces temos que corregilos e intentar tirar para diante. Como última, Hugo, a análise de Ponferrada, como ves o partido? Quedan 7, está claro que o primeiro é Ponferrada, pero son os 7 importantísimos, sabemos que temos que ganar xa, e esperemos que sea en Ponferrada. Gracias.